Sí, efectivamente, que antes só facía falta unha caña, preparar o aparello e botarse a agardar, pero é que ahora a cousa é un pouco máis complicada que a nova normativa. Toma, Tano, por aquí xa cho dedo, moitas grazas. Hai que declarar que se captura, en que franxa se captura, onde se capturou, o que se capturou e se devolveu ao mar, e incluso os días que non se capturou nada. Por iso quixemos vir aquí a Vigo, onde José Antonio, moi bo día. Hola, buenos días. Presidente da Federación Galega de Pesca Recreativa e Náutica de Recreo, que vos decidichedes interpoñer un recurso ante o Tribunal Superior. Que vos levou a tomar esta decisión? Bueno, levounos a tomar esta decisión que sabía unha normativa que fixo a Comisión Europea que se chama RegFishing, entonces non entendemos por que o Estado español tuvo que facer outra, si sabendo unha que usan 13 países membros. Claro, vos non estades en contra de non declarar as capturas. No, ao contrario, nós somos moi partidarios de declarar as capturas. A ver, pero para que se fixen vostedes na casa, como pode cambiar a forma de actuar de unha persoa que vai a facer pesca recreativa? Que vai a cambiar? Bueno, vai cambiar un pouco a vida e perder un pouco máis o tempo, ¿no? Porque, bueno, terá que chegar a casa, comer, dormir a sesta e despois pois, chamar ao fillo, ao neto ou vir a unha asociación a que un representante pois lle faga a declaración. Claro, porque a maior parte desos asociados pois teñen unha edad avanzada igual con a nova tecnoloxía, pois non se levan tan ben, non? Sí, nós temos asociados que teñen 93, 94 anos, outros teñen 70, bueno, hai moitos que teñen un teléfono de generación antigua que non teñen nin datos, nin nada no teléfono, e só teñen o teléfono pois para que unha urgencia casera, non? Que chamen ou para chamar. Ti crees que esta normativa se fixo sin contar co sector? Sí, totalmente. Nós pedimos participar, nunca se nos tuvo de conta, non se tuvo a conta a nadie, que hai moita xente implicada, hai tiendas náuticas, hai moitas implicados. Con todo, vos estades de acordo de declarar o que se pesca para ter un control sobre o medio mariño? Sí, nós estamos moi de acordo en declarar, porque a nós tamén nos gusta saber o que pescamos, porque se nos está dicindo que pescamos non sei cantas toneladas, bueno, a mellor é verdad, pero, bueno, a mellor é mentira, entonces nos faltan datos moi fiables. Pois, José Antonio, moitísimas grazas por atendernos. Quedamos aquí en Vigo e así está a situación da pesca recreativa, compañeiros.